papel de xornal, unha pegamento de barra e un pau de brocheta. O pau no papel vas enrolando para que quede esa forma. Bueno, facer un texto parece bastante difícil, pero unha vez que empezas xa enganchate moito. Precisas uns cantos rolos para montalo, depende do número se é máis grande ou máis pequeno. Vas engadindo rolos para que sexa máis alto e vas cruzándoos para que quede compacto. E logo remátalo e logo xa o pintas, que para iso nos vai falar Andrés. Bueno, pois cando o texto xa este rematado, primeiro tes que elixir a cor que precisas e despois tes que facer a mezcla, que a mezcla é a mestura é mesturando a auga cola branca e o color que queres, a cor que queres. Entón, cando xa tes todo preparado, tes que remexer a mezcla para conseguir o tono máis específico que precisas. Entón, cando xa tes o tono, tes que empezar a pintar por toda a superficie do cesto e cando xa está seco, tes que darlle outra man para que quede mellor.